titulei isto causas e consecuencias dos incendios forestais. Vale para Galicia e vale para moitos outros lugares. Esta é a estatística oficial máis actualizada e vemos que hai unha diferencia moi clara entre todo o cuadrante noroeste da península e o resto. A diferencia moi clara é que aquí está identificado claramente como intencionado o 69% dos lumes forestais. Porcentaxe que no resto de España é menos da metade desa cifra. Despois hai de causas descoñecidas, etc. Pero tamén hai unha cousa salientable. En Galicia, en todo o noroeste, a porcentaxe de lumes originados de xeito natural durante treboadas secas ou chispas é menos do 2%, vale? Cifra que noutros lugares de España, máis na zona mediterránea, alcanza o 8 e o 10%. Entón, a orixe dos lumes aquí é humana, nomeadamente intencionada, en outros casos debido a imprudencias. E por qué? Por qué? Bueno, queimas agrícolas ilegais e abandono de terras, un 38%, queima para a regeneración de pastos, un 30%, xa temos o 70% prácticamente das causas dos lumes aquí. Despois que se vandalismo e hai unha morea de distintas causas. Pero o que está claro é que o réxime de lumes en Galicia non é natural, senón que está directamente mediado por a intervención humana, nomeadamente incendios intencionados, entre o 70% e o 90% dos casos, e prácticamente non hai lumes de orixe natural. E, bueno, tamén temos aquí unha mostra de como nos está a afectar. Canto máis intensa é a cor, máis número de actuacións das brigadas estatais de distintas rexións. Vemos que, sobre todo, Ourense e Asturias, Cantabria. De acordo? Iso é que ni siquiera tendo uns medios enormes e un investimento fortísimo en Galicia, chega para apagar os lumes cando veñen mal dadas. Entón, hai moitas intervencións directamente por parte do Estado. De novo, son todo gráficos oficiais. Bueno, e moi brevemente que o que aconteceu en Valdeorras, pois o ano pasado, pois o Montouto, a serra de Cereixido e dos Cabalos, unha rase enorme. Esta foto tamén nos permite amosar que cando veñen estes lumes, ni siquiera as infraestructuras consideradas de defensa, como todos eses cortalumes, son capaces de proteger fronte ao avance incontrolado do lume e que únicamente a meteoroloxía, en algúns casos, unhas valgadas máis húmedas consiguen pararlo. Este é un deses exemplos. No resto avanza moitísimo máis rápido e queda un pouco parado, un pouco controlado nas zonas de vegetación máis húmedas. Isto é unha foto tamén tristemente moi recente, San Vicente de Leiría, que sufriu durísimamente o impacto do lume sobre as casas, algunhas abandonadas e outras habitadas, e ese é deses impactos. Deses impactos, neste caso, vou a comezar, polos impactos sobre o medio humano e a poboación humana. E isto, para acabar de poñernos negra o punto de vista, é o lume de toda a Trebenca. De acordo? Os lumes enormes, que nunca se produciran dese xeito, tan grandes, e da que sí, moitos máis pequenos teñen queimado prácticamente a mesma superficie. Bueno, que pasa? Que pasa coa xente? Pois, se é no monte, normalmente a preocupación é relativamente pequena, pero cando se achega a casa, cando se achega ás facendas, pois a xente sai co que pode, con caldeiros, con as xestas, para empregalas de batelume, como sexa. E para amosar que isto non é recente, porque ese lume que afectou a San Vicente de Leiría o ano pasado, pero esta outra casa queimouse apenas a 2 km en liña recta da Catedral de Ourense no ano 1980. É dicir, iso é un problema que vimos sufrindo recurrentemente desde hai máis de 50 anos. E cales son as consecuencias? As consecuencias sobre as vidas humanas. Pois en promedio, en España, morren 7 persoas cada ano froito dos lumes. 3 son civís e 4 de dispositivos de extinción.
estadística oficial, polo menos sabemos que por medio cada ano morre directamente o efecto do lume esas persoas. Pero claro, ademais de ver que se está a queimar a vegetación, iso ten moitos outros impactos. Que pasa co aire? Pois aí temos unha imaxe dun hidroavión intentando apagar un lume aos redores de Santiago, pero aí vemos como afecta a contaminación atmosférica provocada polos lumes forestais. E iso está amosando as concentracións de partículas no aire. As partículas moi pequenas son especialmente nocivas porque penetran ata o máis fondo dos pulmóns e despois non saen. Entón, teñen un efecto directo sobre a saúde das persoas, nomeadamente en aquelas que teñen dificultades respiratorias. Pero hai máis. Todo ou boa parte dos problemas que se genera de saúde humana os lumes debense a combustión incompleta. Se hai unha combustión completa, o que temos nomeadamente é CO2 e auga e un poquinho de óxidos de nitróxeno de sofre. O problema é a combustión incompleta, que genera todas esas partículas pequenas de carbonilla e genera tamén hidrocarburos aromáticos policíclicos, que son os compostos químicos que están ben sellados co incremento de cancro. E os que están máis directamente afectados son precisamente as persoas que se adican a extinguir eses incendios forestais. Hai feitos esas analíticas de como aumentan esas concentracións de compostos químicos perigosos na orina dos bombeiros entre antes e despois de estar apagando un lume desas características. E claro, se genera moito CO2. Moito CO2. Canto? Pois esta é unha comparativa que me pareceu moi interesante, que se publicou no País o ano pasado. Os lumes do ano pasado en España generaron 19 millóns de toneladas de CO2, que é máis do que genera o refino do petróleo. É casi 4 veces todo o que generan os voos nacionais, máis do que genera os residuos ou a maquinaria de fora de carretera. Casi genera tanto CO2 como toda a produción de electricidade queimando combustibles fósiles en España, ou tanto, un poquinho menos, pero cerca do que se genera calentando os edificios. De acordo? A magnitude é moi importante e iso ten unha influencia. Canto máis CO2, máis gases de efecto invernadeiro, máis incrementa o risco dos lumes no futuro. E estamos, pois, nunha espiral de destrucción. E que pasa? Que pasa coa vegetación? Que pasa coas plantas despois do lume? Bueno, en moitas zonas hai plantas como os toxos ou como as uces que son capaces de rebrotar mesmo de cepa, incluso tendo sido carbonizadas moi profundamente. Entón, bueno, poden regenerarse relativamente rápido. Pero claro, a cuestión pode ser máis complicada con outras especies que mesmo poden rebrotar, como esa sobreira, pero que ven minguado o seu crecemento, ou outras que si ben tamén poden resisten un lume, pero mellor o segundo quedan perdidos. Entón, se perdemos un carballo ou un castiñeiro de 300 anos, tardaremos 300 anos en volver ter unha árbore como esa. Pero isto tamén depende do que se faga para apagar o lume. E aí hai unha imaxe dunha avioneta de carga en terra descargando un auga que se ve vermella. Se ve vermella porque está aplicando un axente extintor, un polifosfato amónico, que é eficaz para apagar o lume, pero que ten efectos sobre a vegetación. Entón, o que favorece é, inicialmente ten un problema, un efecto tóxico sobre a germinación da vegetación. A medio prazo ten un efecto fertilizante, pero as árbores medrarán tanto sen desenvolver as raíces que despois as tumba o vento. E ademais o que provoca tamén é o desplazamento da vegetación. Vedes que nesta zona onde se aplicou o polifosfato amónico non hai ningunha flor de carqueixas. Vale? Porque desplaza. E ademais hai outro efecto adicional que está a favorecer a proliferación de especies exóticas invasoras. Aí hai un estudio que se fixo na Bacía do Miño e sábese que os lumes recurrentes están a favorecer
que a superficie ocupada polas acacias, polas mimosas, se incrementen 2.500 hectáreas ao ano. E tedes unha ficha da Sociedade Galega de Historia Natural sobre a mimosa como unha especie poderosamente invasiva e que secuestra os ecosistemas nativos. Bueno, e que pasa cos animais? Pois a meirande parte dos animais non teñen capacidade de fusir fronte a un lume que avanza rápido. Sesan pequenas colmeas de abellas silvestres, ou seja, isto que vedes aquí, probablemente moitas persoas, se vedes no campo, non seríades capaces de distinguilo, pero iso é un esgonzo ibérico. É un réptil que está catalogado en perigo en Galicia e que non pudo fuxir do lume e pereceu calcinado. Normalmente estes bichos máis pequenos son menos apreciables a non ser que os andes a buscar e os saibas distinguir. Aí temos unha píntega que tamén sufriu o efecto directo do lume e morreu, pero o que amosa a gráfica é que canto máis intenso é o lume e máis superficie se queima, maior declive hai no número de especies e no número de individuos de anfibios nas charcas que subsisten. Por lo tanto, estamos tendo un efecto a distintos niveis en todos os grupos de fauna. Bueno, o que si normalmente sai máis visible é cando se pode ver un corzo ou un cervo ou un animal de maior tamaño, que é o que normalmente sai nos medios de comunicación, os outros se lle presta menos atención. E hai tamén un efecto colateral. Os animais que sobreviven intentan refugiarse na orla non queimada, e iso, pero aí, lamentablemente, a nosa Consellería de Medio Ambiente non actúa coa diligencia necesaria para protexelo e vedalo da caza. Bueno, mellor agora con esta diapositiva de que pasa coas rochas. Bueno, a Serafín está se indo un poquinho a pinza, porque, bueno, tamén as rochas tampouco vai haber moito problema, non? Pois o choque térmico provocado polo efecto directo do lume provoca que as rochas se podan descascarillar. Bueno, son rochas, non? Tampouco pasa nada, a non ser que esas rochas sexan uns petróglifos, que queden irremediablemente danado ese patrimonio histórico artístico noso polos lumes. E que di un petróglifo pode decir un castro ou unha ermita. E que pasa co solo? Depende do rápido que avance o lume. Canto máis tempo estea permanecendo queimando e requeimando a zona, máis fortes son os danos sobre o lume. Entón pode suceder, como se ve á esquerda, que o lume pasou moi rápido e ainda se notan os restos vegetais, notase a estructura. Bueno, ese foi un lume rápido que afectou un pouco o solo. Pode matar toda a vegetación, pode matar a fauna, pero o efecto no solo é menor. No da dereita, sabedes, un lume de máis alta severidade, no que está completamente calcinada toda a vegetación, tamén se destrue a estrutura do solo e se incrementa moitísimo o risco de erosión. Este outro lume de moi alta severidade que incluso se lera un cambio de cor nese solo, a estrutura está destruída e sofre moitísimo o impacto da chuvia e os efectos da erosión. E ademais, cando se queima unha vegetación, en moitas ocasións xenérase unha capa repelente á auga, unha capa hidrofóbica xusto por debaixo da cinza, o que fai que cando empece a chover a auga non penetre, non percole e empece a deslizarse ladeira abaixo. Deslízase ladeira abaixo e, bueno, que o que temos? O chapapote de monte que acaba os nosos ríos, os encoros, e acaba chegando tamén a auga sempre vai cara abaixo, entón pode parar na primeira leira que teña menos pendente, esas finchas, esos restos carbonizados, que poden ter niveis demasiado elevados de metais pesados, e tamén deses hidrocarburos aromáticos policíclicos dos que falamos antes. Paran na leira, paran nas gabias da estrada, e chegan hasta as praias, non? E vemos aí, aparentemente parecía que había pouca zona manchada de negro, pero excavado un poquinho, vese que o que había realmente era un milfollas con bandas de area, bandas de cinzas, bandas de area mesturado. E alá, polo ano 2007, cando un grupo de investigadores da Universidade de Santiago estaba a estudar que o que lle pasaba a Pillara das Dunas despois do derrame de petróleo do Prestige.
porque sábese que eses hidrocarburos aromáticos policíclicos poden afectar a fertilidade deses ovos. E eles estaban vendo que o nivel de hidrocarburos aromáticos policíclicos nos ovos infértiles que recollían desta especie iban diminuindo co tempo, ata que de repente, no ano 2007, atopaban valores 6 veces por riba do que estaban atopando antes. E ademais a súa composición era relativamente diferente. Empezamos a demanar os sesos e dixeron, pero que está a pasar aquí? Por que pasou isto? Pois porque no ano 2006 foi a gran vaga de lumes que afectou a beiramar atlántica de Galicia. Seguida, unhas fortes treboadas, unhas fortes borrascas, arrastrou as cinzas ata as praias e acabou afectando en Pillera das Dunas. E algún pode pensar, bueno, a mí os pasaros non me interesan. Pero a Pillera das Dunas alimentase onde medran os berberechos, as navallas, as vieiras, de acordo? Eso que nos alimentamos nós e que nos está advertindo é dese risco que hai. E hai outro que moitas veces pasa desapercibido tamén, e que cando se perde 1 centímetro de solo pode tardarse entre 1 século e 2 en recuperar ese espesor de solo. De tal xeito que si cando estaban por aquí os romanos tiveramos perdido 10 centímetros de espesor de solo, non tería sido recuperado ese espesor de solo ata a actualidade. E debemos de lembrar que o solo é a base de todos os ecosistemas terrestres. Sin solo non hai fertilidade, non hai produción vegetal, non hai fauna e non hai fixación de CO2. Pero ademais, os incendios teñen un efecto directo que afecta ás poboacións, afecta a capacidade que ten o solo para almacenar auga. O solo de xeito natural compórtase como unha esponxa, ti botalle auga e a retén. Pero se queimas unha esponxa, cando lle botas auga, prácticamente non é capaz de retela e fuxe rapidamente. O cal xenera problemas de asolamento, augas abaixo, porque favorece a escorrentía. Pero tamén, como non tivo capacidade de reter auga porque a esponxa está queimada, no verán non pode liberar auga para alimentar os mananciais, o suministro nos polos e o crecemento da vegetación. A vegetación estará máis seca, o solo estará máis seco e iso agravará o risco de futuros incendios forestais. Por iso, para rematar, unha diapositiva que poño sempre cando dou unha charla sobre lumes, e que debemos de coñecer cales son todos eses impactos para darnos conta de canto estamos a perder. E esta é unha frase feita nunha publicación da Sociedade Galega de Historia Natural hai 41 anos. A sorprendente pasividade coa que a sociedade contempla este fenómeno tan só pode deberse á ignorancia do que realmente está a acontecer e das súas consecuencias previsibles. Moitas gracias.